Acabamos de ter un Consello Nacional do Bloque Nacionalista Galego. No punto primeiro do orden do día, pois procedemos á valoración dos resultados electorais, e tampouco é un misterio, porque o anunciei que o poñía a disposición do Consello Nacional o meu cargo actual para que o Consello Nacional decidise o respecto. Teño que decir sobre a primeira cuestión que hubo un debate, desde logo, plural, rico, intenso, con diversidade de opinións, que a mí me parece que é o normal nun órgano democrático e plural como do Bloque Nacionalista Galego. E en segundo lugar, tamén teño que decir que, bueno, que o Consello Nacional, pois, e deso me sinto tamén satisfeito e gratificado, pois non considera ninguna outra posibilidade respecto á miña posta a disposición que me manteña no cargo de portavoz nacional. Todo eso, eu agradezo esa confianza que me dá o Consello Nacional, seguirei naturalmente hasta a Asamblea Nacional e, por suposto, a Executiva, que tamén é outro tema obxecto de debate, permanecerá naturalmente, bueno, o mando, vamos a decir, entre comillas, desta organización, por moitos motivos, naturalmente. En primeiro lugar, no, a valoración é múltiple e diversa, desde logo plural, rica, e desde unha, vou a decir, desde unha cuestión básica, que nos, desde logo, e eu manteño naturalmente esa valoración, dende, naturalmente, a satisfacción, vamos a decirlo así. Eu non sei se é o término adecuado, porque cada un, cada vez que utilizas un término, se acaba transformando en non se sabe que, pero bueno, de ter conseguido un objetivo, que manter a representación do Bloque Nacionalista Galego no Congreso. Por certo, no primeiro proceso electoral en que moito tempo BNG non perde representación, a partir de aí, naturalmente, todos e todas, eu o primeiro, pois naturalmente temos que tomar as decisións, a facer as reflexións que nos leven, naturalmente, a partir de aquí, a mellorar, digamos, a nosos resultados electorais no futuro. E eso foi o que se tratou, tampouco hubo ninguna votación a este respecto, e polo tanto, bueno, desde a satisfacción xeral, naturalmente, ter conseguido salvar unha situación que, bueno, miremosla como la miremos, e independentemente das valoracións, que eu non vou a cuestionar, pois será unha situación difícil para o Bloque Nacionalista Galego de partida. E eu volvo a decir, si o punto de chegada que todo o mundo, en fin, nos daba como bo ou malo antes das eleccións, ese punto terá que seguir sendo bo ou malo, pois efectivamente igual despois, ¿no? E desde aí, naturalmente, ahora estamos nunha Asamblea Nacional, é un marco absolutamente adecuado para proceder a facer todas as reflexións que libremente haxa que facer, para que, naturalmente, eu comparto, o primeiro que eu comparto, ¿no? Bueno, pois que a partir de agora, despois de ese resultado, que eu vuelvo a decir, é bo para o Bloque Nacionalista Galego, é bo para Galiza, bueno, naturalmente, como calquera forza política, pois poñen enriba da mesa propostas e solucións que nos leven a incrementar no futuro ese resultado, que eso é o normal e é o razonable, ¿no?